Matías, arriba ya ti. Arriba yo me quedé en la boca. Aí. A memoria agora vai desaparecendo. Eu cheguei aquí os días 2 de noviembre do ano 1936. Tiñamos 2 hermanos. Meteron os niños naqueles edificios que están ali abaixo. Había unha fila por un lado e outro. E me tocou unha fila no centro. É claro, unha parte daba na cabeza cos pés do outro. Entón, a mí tocoume que ser un pouquinho grande, que eu non podía molestarme, pero eu non podía. El botón. Estábamos empeñados que tiñamos como 45 centímetros como máximo para cada un. Nós trouxemos un colchón de 90 que tiñamos na presión da estrada e sobraba colchón por dous, porque se daba a volta un, tiña que dar a volta ao outro, porque estábamos tan apeñados que era imposible. Pois, pasamos aquela noite, pois, sin dormir, a impresión de ir para aquí, que foi unha cousa que non se esperaba, e a mañán, pois, tocou unha diana, levantámonos e formámonos todos. Recordo que veo un preso, porque aquí a administración estaba na man dos presos, porque os oficiales que había, ao mellor sabrían moitas cousas, porque un deles dedicábase a tratar de ganado, outro era un maletero dunha estación de transporte, claro. Entonces contábanos o preso, e dicían, están todos. O oficial non máis que como unha momia. Pois íbamos a tomar o café. Tomábamos o café e depois salíamos pola isla. E bueno, podíamos estar tranquilos. Pero había outros problemas que ao mellor non eran tan materiales como morales. Porque despois viña un padre nieto, primeiro cura, e todas as noites sacaban 2 ou 3 e aparecía un redondel na carretera que vai ao Pobrillo, que según referencias tenía que platos a familia, despois pudieron a libertad, pero a libertad era un par de tiros ali en redondel da redondel. Entonces, pois todo o mundo estaba encogido porque non sabía que lle tocaría. E foi a época de Cuba. Depois prenderon a él, pero sempre había problemas, porque viña a policía e levaba a Pontevedra para tomar declaración. Cando viñan de Pontevedra, xa viñan pois todos directores porque vían os cargos que tiñan. Porque hai que partir dunha base de que o tribunal que o xulgaba ou que non xulgou non nos conocía. Xulgounos por os informes que partiron dos pueblos. Por lo tanto, a responsabilidade directa de todo o que pasou non foi do tribunal que nos xulgou, foi do pueblo. Porque aproveitaron a ocasión para librarse de chicana de competencias. O caso é que hai que decirlo, gustará ou non gustará, non se trata de facer esta memoria para ir a unha regalxa, non. Faise para que isto non poida ocurrir no sucesivo. Bueno, estivemos aquí, eu estuve aquí, e despois viña o padre Nieto a insultarnos, en chamarnos, que non é hijo de la apasionara, hai aquel que non llega tiempo por eso había con Cristo, non era mando de castigo. Bueno, barbaridades. En unha ocasión empezamos un mandamiento. Empezou primeiro a amar a Dios, que a esta gente que non sabe o que é amar, se non estaría empezado a montar como están viviendo. Bueno, barbaridades, pero chegou ao fin. Bueno, o certificado bailado se foi o cuarto. El cuarto grado en padre y madre. Que eres el padre. Eso sí que es una influencia. Porque aquello era non era a palabra propia para os. E veo o quinto. Están ustedes con os ojos muy abiertos. Pues ahí va el quinto, no matar. Pero igual que el campesino va a sacar las hierbas del campo, así España tiene que también sacar los escombros que tiene. Eso lo perdona. Bueno, casi llego así. Bueno, despois eu estuve aquí para as torres, pero aquí para as torres por 8 metros. Botei que me tenían non comendo, aquilo era imposible, aquilo si era posible, porque ratas andaban por encima de nós de noite. Eu non sei se trouxeron de Bilbao, pero o barco,
Aí era el problema. Entón pasei para Astorga. Estuve en Astorga hasta noviembre. Noviembre fui para Figueiredo. Depois ali no ano 40. Depois do tempo que estiveron xa no mes de julio. Pero bueno, pero aquí no Lazareto, os oficiales, como digo, pois non tiñan autoridade, porque lle tiñan respeto aos que estaban nas oficinas, porque eles eran políticos. E se ao mellor tiñan que dar constancia de algunas cousas, ao mellor a firma deles era, se decía o que era. E despois de un administrador, que ese administrador pois contábase bastante ben, pero a comida pois tuvo de todo. Umas veces máis ben, outras máis mal. Pero o ano 39 foi cando empezou a fama. Porque eran as 4 da tarde e estábamos esperando a lancha de Vigo a ver se día unhas latillas de sardillas que recordo que no mercado valía £1, hai que falar da moneda que había naquele entonces. E así daba de pau, pero moito xa tiñamos comida porque eran as 4 da tarde. E entón eu pasei. E foi cando disolveron aquí a prisión. Entonces, a memoria ahora pues está desaparecida. En los primeros meses, cuando estábamos pequeñados, las noches pasaban muy mal porque estábamos que se digo, a 45 centímetros, 45, un colchón para os dous sobraba. Depois había os pasillos mistos, pois durante o día, pois, sí, a veces que eu creo que había, nombraban por turno para barrer. Bueno, son cousas xa que non me